A vila de Chantada tamén levaba tempo sen amencer cunha capa tan grosa e extensa de neve, e pese a perigosidade para circular as primeiras horas con algúns esbaróns, a chuvia que caeu contribuiu a facer desaparecer o manto branco de estradas e beiravías, aínda que con lentitude debido ás baixas temperaturas. Grazas ás previsións de máquinas e a vertedura de sal xunto coa alerta laranxa decretada na madrugada evitáronse incidentes graves. En torno ao amencer había obrigatoriedade de empregar cadeas nos turismos, por exemplo no corredor de Lalín e sobre todo no ascenso cara ao porto do Montefaro. A meirande parte dos escolares da comarca de Chantada non acudiron hoxe ás aulas. No municipio de Carballedo, case a totalidade dos escolares víronse afectados polo temporal de neve e xa non acudiron ás aulas que foron suspendidas. En Chantada, 108 escolares do Eloísa Ribadulla foron os afectados segundo os datos oficiais e 143 no Xoán de Requeixo. No Val do Asma, o número de alumnos afectados polo transporte escolar que non acudiron foron 177 e 170 no centro de secundaria e FP Val do Asma. No CPI Santo Tomé do Carballo, 158 escolares compoñen a cifra de alumnos afectados por esta nevarada e as clases foron suspendidas. O 100% dos medios da Deputación estiveron a traballar na rede viaria provincial.